O vicepresidente da Xunta Alfonso Rueda reuniuse hoxe en Nova York coa chanceler de Educación e número 3 do goberno neoyorquino, a galega Carmen Fariña. Fariña foi a anfitrioa na súa propia casa do vicepresidente da Xunta e do conselleiro de Emigración, Antonio Rodríguez Miranda. Por espazo de dúas horas, os tres políticos compartiron visións comuns da realidade galega e americana e sentaron as bases para estreitar relacións e aproveitar sinerxias entre os galegos en eidos como a educación e o turismo a ambos os lados do Atlántico. Estamos falando de, bueno, pues de ofertas turísticas que podían encaixar mellor na mentalidade dos estadounidenses cando salen fora, o que buscan, o que les gusta topar os sitios onde van, e creo que eso hai que aproveitarlo moito, porque nos interesa todo o turismo, pero creo que o turismo estadounidense, co poder adquisitivo e coas ganas que ten de coñecer novos sitios e de coñecelos máis a fondo, nos interesa moitísimo.